Ola, son Sandra de Rego. Ola, eu son Bea Barril. E eu son Isabel Pernas. Ola. As tres somos profesionais creativas e xa levamos un tempo cas nosas propias marcas no mercado. Grazas a isto, temos unha experiencia, Un aprendizaxe E unhas necesidades. para resolver as necesidades que compartimos as tres coas nosas propias marcas, creamos Creativas Galegas. Creativas Galegas é a marca Paraugas que reúne, acolle, impulsa e dá visibilidade a profesionais e marcas do eido cultural galego. Creativas, artesás, artistas escénicas que crean ou deseñan en Galicia e en cuya filosofía prima o traballo de calidade. Ola, somos Nuria e Yesenia de Brigantia Orfebres e unímonos a Creativas Galegas para competir mellor no mercado co noso produto artesanal fronte ao produto importado. Son Marcos de Paripepo. Unímonos a Creativas Galegas para conseguir máis poder de negociación. Son Ítalo de 4D Estudios e unime a Creativas Galegas para obter máis oportunidades de negocio. Son María Feijo e unimo o colectivo de Creativas Galegas para darlle máis visibilidade á miña marca. Dende setembro de 2019 xa somos máis de 100 marcas as que conformamos o colectivo. Mantendo sempre a identidade dos nosos propios proxectos, traballando en colectivo baixo a forma de sociedade cooperativa galega para resolver necesidades e lograr metas comuns. Actuando en conxunto como unha unidade, gozamos de certas vantaxes que son están ao alcance de grandes entidades ou empresas que xa teñen unha trayectoria no mercado. Acabamos de sacar a marca do forno e queremos que toda Galicia coñeza, pois coñecer Creativas Galegas é coñecer a nosa cultura, a creatividade que hai en Galicia, os artesáns e artesás que manteñen vivas as nosas tradicións e oficios, os artistas emerxentes, en fin, o noso patrimonio. Cultura, arte e creatividade de cosecha galega. Vala perder? Vémonos na Ponta Pestor!